Hai días espectaculares, días que un ten unha suerte enorme. Viñemos ao Couto Misto a falar, a contar. O mellor a algúns lle pode sonar un tanto raro, un tanto de película, pero o Couto Misto foi un pequeno país, hasta foi pouco, 150 anos, durante 800 anos, foi un país propio, enclavado en Ourense, no interior de Ourense, coa frontera con Portugal. Este pequeno país estaba formado por Meaus, Santiago de Rubiás e Rubiás. Eran os tres pueblos que formaba este territorio. E uns, bueno, que están aí na raya mismo e que pertenecen ahora neste momento actual a Portugal, non? Este país tiña, eu casi me atrevería a decir que foi a cuna da democracia en Europa, así tal como podemos presumir de algo que xa vos contarei máis a detalle ao longo destes días e sobre todo para un traballo máis extenso que se vai publicar no mes de setembro. Bueno, ahora estamos nunha das calles de Meaus. Meaus foi a capital, por decirlo de alguma maneira, tanto podíamos ir a capital política e a capital económica de este pequeno país. Esta calle que vemos, ali ao fondo, viveu naquela casa, lá ao fondo, ao final da calle, viveu o último xuiz. O xuiz era, por decirlo de alguma maneira, como o primer ministro, o presidente desa república, non? Este home chamábanlle Brandón e foi o presidente, bueno, xuez, o que impartía o sea, as leyes, as normas, e tamén presidente dese pequeno parlamento que tiña este pequeno país. E a chegar para cá nos encontramos con Conchi, unha veciña, Concepción Sanz Ferreira, que, curiosidades da vida, nos regalou un libro que escribe ela do Couto Misto e que nos vai axudar moitísimo a facer este traballo. Como curiosidade, decir que neste pequeno pueblo de Meaus chegou a haber 4 boticas, un centro comercial que podíamos decir que foi importantísimo, dunha dimensión colosal. Aquí se vendía, había desde, podíamos decir, desde tendas de pré-a-porter a sitios onde se vendían outro tipo de cousas, porque era un centro económico importante e como os precios aquí estaban, regíanse por outro tipo de imposicións fiscales, era moi rentable e de aquí se comercializaba para todo Ourense, incluso para outros sitios de Galicia e de España incluído. Pero bueno, deixo-vos agradecer a Conchi o que nos regalara este libro e despois con todos máis. Agora vamos ir a Rubiás.